Nun acto celebrado no Auditorio Municipal con simpatizantes e militantes no que non faltaron pesos pesados da formación a nivel comarcal e mesmo autonómico, como é o caso da propia voceira nacional, Ana Pontón, o BNG de Rianxo presentaba oficialmente a candidatura de Adolfo Muiños. O actual alcalde, que aspira a repetir por terceira vez á fronte do Concello, agradeceu a confianza da militancia a nivel local, por ter confiado nel para volver a encabezar a lista do partido aos vindeiros comicios municipais. Os veciños comprométese a seguir traballando en favor dos intereses do municipio, como veu realizando estes anos á fronte do Concello. O apoio, desde logo, e convencemento por parte dos compañeiros, que sen eles seguramente a decisión tería sido outra, tamén o apoio da Consello Nacional e da Executiva Nacional a que continue unha reelección máis e busque tamén, efectivamente, seguir con este proxecto transformador de dignidade e de honestidade. Eu entendo que é o que marca o que son os concellos do BNG. Pola súa banda, Ana Pontón destacou o feito de poder participar na presentación da candidatura de Adolfo Muiños, a quen definiu como un valor seguro e a mellor opción para que Rianxo siga avanzando. Creo que esta é unha gran noticia para Rianxo porque realmente son os veciños e as veciñas que mellor saben que Adolfo é unha aposta segura, e é unha aposta segura porque nestos anos el e a súa equipa andema demostrando que son capaces de facer unha boa xestión no Concello, que temos un Concello aberto, cercano aos veciños, un Concello que avanzou e progresou ao longo destos anos e que quedan moitos proxectos que seguir impulsando, e efectivamente a mellor persoa para poder seguir liderando este cambio e esta transformación que está levando adiante Rianxo, pois é Adolfo. El, ademais, coñéceno ben os veciños e veciñas deste Concello, é unha persoa cercana, é unha persoa honesta, é unha persoa comprometida, e esos son valores que hoxe na política non son tan fáciles de atopar. Por lo tanto, para nós é unha honra contar con Adolfo nesta equipa do BNG e queremos facer un chamamento a que poñamos en marcha un apoio masivo nas vindeiras eleccións municipais, porque é a mellor garantía de que Rianxo siga progresando.